Levo toda a vida traballando para sacar a familia adiante. E agora que a nós nos toca descansar, estamos a piques de ser unha carga para os nosos fillos. E por qué? Porque agora temos que pagar por todo aquilo que loitamos. Unha sanidade gratuita, unha pensión digna e o futuro dos nosos fillos. E que nos din? Copago. Que é iso do copago? Que é iso que un non pode estar enfermo? E que agora é un delito cumplir anos? Que pasa? Sobramos. Que alguén poña remedio a isto.